que quere tamén ser unha homenaxe ás mulleres asasinadas no 2019. Durante o mes de novembro estivemos traballando e reflexionando sobre a violencia machista. En este acto queremos mostrar o resultado deste traballo colectivo a través dunha selección na que non aparecerán nomes, pero que nos dá conta é o traballo de todas e de todos. O alumnado de primeiro e segundo de ESO elaborou as estrategias que nos repartiron na entrada do pabillón. O alumnado de terceiro e cuarto escribiu os relatos e manifestos. Por último, as rapaces e rapaces de bacharelato redactaron cartas e comenzamos por ler unha. Comenzamos por unha carta na que ten como emisora a irmá dunha asesinada por violencia de xénero. Querida irmá, hoxe hai un ano que me presentaches o teu mozo. Desde o primeiro momento notei algo extraño nel, en na que non cho dixen. A forma en que te miraba, como che falaba, por que se vos vía tan enamorados, só puiden deixalo pasar. Co paso do tempo comecei a notarte distante, xa non nos víamos tanto como antes, xa non me contabas as túas cousas, os teus segredos. Cando che preguntaba pola túa relación, sempre me respondías con evasivas, e ti xa non preguntabas por min. Pouco a pouco, e por máis que eu non o quixese, fuches desaparecendo da miña vida. Ti, a que un día foras a miña confidente, o meu piar, a miña mellor amiga, metíasme, evitábasme, e eu non comprendía por qué. Ainda recordo o día no que me atopei o teu mozo pola rúa. Pregunteille por ti, díxenlle que te botaba de menos, e el comezou a falarme mal e a insinuar que eu era unha molestia na túa vida, nas vosas vidas. Foi entón cando deixei de insistirche, de buscarte, de ser o teu amigo. Canto me arrepinto. A día de hoxe aínda non entendo como non puiden darme conta de que non era a túa culpa, que ti querías voar, pero que alguén che estaba cortando asas. Convertícheste na súa prisioneira, sen ninguén que te axudase. Como non pude darme conta disto, tan evidente, pero a vez tan impensable? Como non puiden darme conta? Ata que foi demasiado tarde e apareceu o teu nome naquela esquela aquel domingo. Loitarei no teu lugar, para que a ninguna máis vos ocorra o que che ocorreu a ti. E pedirei a todo mundo que atenda os sinais, porque detectar calquer indicio de violencia de xénero pode salvar unha vida. Non podemos mirar para outro lado. Ata sempre, irmá. Imos ler unha carta, poema a un maltratador. Por que non corre? Por que non corre, pregúntaslle. Se tanto sofre, por que non corre? Dislle que é porque non ten lugar a onde ir. Dislle que ao final esti a única persoa que a quere tal como é. Dislle que exaxera, que iso é o cansanzo, os nervos, a ansiedade. E escoítate. E ti, dislle que pare. Que pare de falar, de escoitar, de xogar, de estudar, de camiñar, de correr, de saír, de entrar e de divertirse. Que pare de ser feliz. E cada día é unha batalla, que non é realmente unha batalla, porque cada día é unha gota de auga que cae nun vaso, que xa leva moito derramándoa, e as gotas caen ao chan, e o chan esvara. E cada día o vaso derrama máis auga, e cada día o chan mollase máis, ata que un día decide coller o vaso e rompelo, ata que un día decide que quere falar, escoitar, xogar, estudar, camiñar, correr, saír, entrar e divertirse. Decide que quere ser feliz e decide marchar, pero non se move. E ti pregúntaslle por que non corre. Se tanto sofre, por que non corre? A continuación, imos ler 3 relatos do alumnado de cuarto de ESO, titulados Do día a noite, Rutina e Violencia. De día a noite. Sobre as súas menxelas
había pencas, pencas que repousaban espalladas sobre as súas fazulas avermelladas. A súa cariña semellábase ao ceo da mañá, de cor vermella intensa e con nubeciñas marróns que o salpicaban. Andaba na procura dun sol que puidera dar comezo ao día oficialmente e completar así a súa vida. E o día comezou. O sol que tanto desexaba apareceulle no camiño para poñer en marcha unha nova vida. A luz e a calor que transmitía era grandiosa e facía que o tempo transcorrese lento e agradablemente. A forza desta luz, como todo bo, foi desaparecendo e apagándose, tornándose escura e deixando ver a súa outra faceta. A lúa, fría e chea de temores, chegou o día e converteu-no en noite. O ceo, antes simpático de tons cálidos, volveuse negro e morado pola agresividade da chegada do novo astro. As pencas facían agora a función de estrelas, agochadas tras o gran muro escuro no que estaban. De cando en vez, deixábase ver algunha estela brillante procedente dos ollos, eses planetas que intentaban desfacerse da súa dor mediante vaguas en silencio. O día seguinte volveu saír o sol, como se nada tivera pasado, mas o ceo continuaba a ser negro. Os moratóns non desapareceran da súa cara, e por máis que os seus ollos tentase ver a luz do seu sol querido, só conseguía pensar na lúa. Esa lúa que podía volver a aparecer en calqueira momento e traer consigo de nova violencia que tanto atemorizaba. Tiña medo, moito medo de vivir eternamente nunha noite fría, pero máis medo tiña de enfrontarse á lúa que se disfrazaba de sol e dicía que a quería. En todo isto pensaba mirándose ao espello. Vía borroso polas vaguas, mais o suficientemente nítido para confirmar que xa non se recoñecía a sí mesma. A moza sorrinte e feliz de antes agora sentíase triste e aterrorizada por calqueira xesto que o seu compañeiro de vida facía. Decidiu pechar os ollos e non volver a abrilos, para facer desaparecer dunha vez esa noite violenta que dende facía un tempo era o único que vían, e para facerse desaparecer ela mesma, o ceo que tiña que aguantar os cambios repentinos de sol a lúa e de lúa a sol. Rutina, de Antía Tato Sánchez. Imagina vivir nun mundo completamente distinto ao noso, pois así é o meu día a día. O espertador soa ás 12 da noite, como de costume. Collo o teléfono e comprobo que non hai nada novo. Cando por fin teño forzas para erguerme, vou á ducha, vístome e aproveito para berrarlle ao meu pai que cociño ao almorzo e lave a roupa sucia. Baixo a cociña e atopo a miña nai sentada nunha cadeira lendo o xornal. Nin rastro do almorzo, eu coa fame que teño. Papá, non escoitaches o que dixen? Ao que a miña nai engade. Vaiche boas, esperas que che faga caso. E home, quen os entende? Decido coller unha mazá no frigorífico e marchar. Dolle un bico a miña nai e lembrome ao meu pai que teña lista a comida para as 9. Vou ao instituto todas as noites e mentres camiño cos meus cascos aproveito para berrarlle a calquera neno algunha ordinariez. El mírame incómodo, mas a min pouco me importa. Sei que imos para o mesmo lugar, así que aproveito para seguilo. Eu ben sei que está asustado e divírtome pensando que esa cara de medo é por min. Chegamos á porta do instituto. Entro tranquila, coa cabeza ben alta, e vou saudar as miñas amigas. Entre nós falamos sobre a noticia que está en boca de todos. A publicación involuntaria dun vídeo de Raúl, un rapaz da miña clase de economía, bailándose en camiseta. No corredor só se escoitan comentarios sobre o atrevido e fresco que é por bailar tan exposto. Paso un bo anaco vendo o vídeo, unha e outra vez, e decido pasarlle ás miñas compañeiras do equipo de baloncesto. E logo, como é que non lle censuraron o vídeo? Pero se hasta se lle ve o pezón, digo escandalizada. Nin idea, pero ben merecido ten por fresco, responde Carla. Aínda quedan 10 minutos para que toque o timbre, pero Raúl entra rapidamente na clase, na compaña de berros e insultos. Despídome das miñas amigas e entro na aula. A profesora aínda non chegou, así que aproveito para facerlle a burla ao bailarín. Achégome á súa mesa e movo as cadeiras como facía el no seu vídeo. Ensíname como é, que sabes mellor. A profesora entra na aula e todos sentamos. Pasamos unha clase tranquila, facendo exercicios e tomando apuntes, ata que a profesora interrumpe a súa explicación. Raúl, poderías poñerte ao pé? O alumno obedece ensinando os seus vaqueros rotos nos xeonllos. Pareceche normal vir vestido así a clase? Non deberías mostrar pel en ningún lugar, pero aínda menos na escola. Para a sorte de Raúl, toca o timbre e sae rapidamente coa face completamente vermella. O resto do día transcorre sen ninguna novidade, ata que por fin dan as 8:30, hora de voltar a casa. Despídome das miñas amigas e dispóñome a sair cando vexo un neno moi guapo diante miña. Diminúo o paso para así poder seguilo. De cerca, cando damos a volta nunha esquina, decido poñerme mans a obra. Sorprendo aparecendo de súpeto, o que me permite empurralo cara a un almacén que tiña a porta aberta. Cando el se decata do que está a acontecer, suplícame que non o faga, que el non dirá nada se o deixo marchar.
pero esas palabras non son suficiente para min. Durante a hora seguinte fago o que quero con ese rapaz ata que vexo que non ten apenas polvos. Recollo as miñas cousas e marcho deixando aí só como un obxeto que é. Chego a casa unha hora máis tarde do previsto e, aínda así, non teño o xantar preparado como lle dixen ao meu pai que fixera. Dispóñome a buscalo para saber que non o fixo e o seu traballo. Cando atopo unha nota en riba da súa cama: os meus dereitos son máis valiosos que o teu xantar. Papá marchara e todo pola miña culpa. O neno que atopei camiño da escola quedara asustado e todo pola miña culpa. Raúl rematara chorando e todo pola miña culpa. O rapaz do almacén quedara traumado e todo pola miña culpa. Agora imagina este relato na vida real. Seguirían sendo os homes as víctimas? Eu penso que non. Violencia. Chámome María. Cando era pequena, gostábame moito un neno que se chamaba Xoan. Con 16 anos, decidí falar con el e contarlle o que sentía. Por sorte, eu tamén lle gustaba e comezamos a sair. Co paso do tempo, Xoan volveuse un pouco obsesivo. Quería estar todo o rato comigo e non lle gustaba que estivese cos meus amigos, e moito menos eran chicos. Un día, aínda non sei ben o motivo, Xoan pegoume unha boa torta e apretoume con forza demais por non poder estar con el. Foi nese momento cando me din conta de que tiña que facer algo. Pasaban os días e a cousa ia máis. Eu intentaba ocultar as marcas, sentíame soa e nunca o estaba. Pensei en ir á policía, tamén quixen falar cos meus pais ou coas miñas amigas, cousa que dubidaba, porque Xoan me controlaba e incluso me miraba o móvil. Un día conseguín escapar do instituto e fun falar coa policía. Tratábase dun caso de violencia de xénero. Conteille todo o que me pasaba. Portáronse moi ben e foron buscalo a clase. Eu estaba aterrada. Marchei para a miña casa e conteille o sucedido aos meus pais. Ainda recordo as vaguas da miña nai e a cara de furia do meu pai. Creo que se sentían culpables por non darse conta do que sucedía. Na casa estaba segura e a salvo. Pasei moito tempo sen querer sair e os meus pais estaban ali comigo, pasase o que pasase. Despois dun xuizo largo e duro, declararon o culpable. Xoan foi á cárcere, estivo ali 4 anos. Conseguín ser feliz de novo. Case todo malo se había rematado. Aínda que teño medo algunha vez. Gracias a Deus non volvín a saber nada de él. Despois de tanta emoción, imos escoitar un pouco de música que nos ofrecen Javier Turnes e Manuel Gómez. Bos días a todas. Estas cancións van da transformación que podemos experimentar gracias ao coidado e a atención aos outros. Well, I'm tired and so weary.
sorrow, there be no trouble, trouble I see. There must be peace in the valley for me. Well, the bird must be weary, and the world must be tamed, and I'll be changed in all those creatures that I am. Oh Lord, I pray, there might be peace in the valley for me someday. There might be peace in the valley for me. Make me down on a valley on your floor. Make me down. Make me a valley down soft and low. Make me down a valley on your floor. I came out from the country where the grass green down low. Yeah, I came out from the country. I came out from the country where the grass green down low. It don't matter where I go. Come on. One more time. Yeah, make me down. Make me down. Make me down something low. Make me down a pallet on your floor, mama. Give me a let a stranger on your door. And don't you never let, don't you never let a stranger on your door. It could become your best friend and you don't. Manu Gómez. Alberto Hornos, gracias. E para rematar cos lecturas, Candela vai ler un dos moitos manifestos elaborados polo alumnado de terceiro da ESO, o que será un manifesto do IES Rosalía de Castro neste 25 de novembro. As mulleres do século XXI soportamos unha longa lista de cargas ás nosas costas. Problemas de inseguridade no traballo, no fogar, na rúa. Mais esta situación non afecta só as mulleres, senón a toda a sociedade. O 25 de novembro é un día que non debería existir,
pero que se non facemos nada para mudalo, seguirán sendo o día no que nos reunamos para mostrar o noso respecto e a nosa solidaridade con todos os seres humanos que sofren por causa da violencia machista. En especial, as asasinadas, que empezaron a contabilizarse no 2003, e dende aquela xa son máis de 1000. Unha cifra esclarecedora a que se unen outros datos non menos terribles, como que 1/3 das mulleres do mundo sofre ou sufriu algún tipo de maltrato ao longo da súa vida. Cales son as causas? Estamos seguras e seguros que os homes non son agresivos por natureza, senón que aprenden a selo e creemos que a primeira razón desta violencia provén dunha sociedade patriarcal, na que o poder se relaciona co masculino, na que aínda se cree en certos sectores que a muller é inferior por causas biolóxicas ou intelectuais, na que se permite que haxe unha fenda salarial que perxudica as traballadoras, na que se cuestiona as mulleres que ostentan cargos polo sempre feito de selo, na que se segue criticando as mulleres pola imaxe que ofrecen, na que se toman como xectos na publicidade. E cal queremos nós que é a principal forma de prevenir esta violencia e discriminación? A formación, a educación igualitaria que nos prepara para ser persoas, homes e mulleres, sen etiquetas, nin comportamentos agardados. Desde o 25 de novembro do ano 1960, cando foron asasinadas as 3 irmás Mirabal na República Dominicana pola súa oposición ao dictador Trujillo e por defender a xustiza e a democracia, este é o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Hoxe estamos aquí para lembrar a todas as mulleres que lutaron por unha sociedade máis xusta, a todas que sufriron maltrato, as asasinadas, mas tamén estamos para denunciar e reclamar políticas en todos os países para a súa erradicación. Dicía Eduardo Galeano que o medo da muller a violencia é o espello do medo do home a muller sen medo. Hoxe queremos erguer as nosas mans pintadas de morado en sinal de rexeitamento da violencia machista, porque aquí estamos todas e cada unha, as que camiñan con medo pola rúa cas chaves na man, as que son acosadas no traballo, as que son humilladas nas súas casas, as que son golpeadas, as que son violadas, as asasinadas. Días como este teñen que servir para remover conciencias, para que xente como a nós, as novas xeracións, rexeiten a violencia, e non son nesta data, senón durante o resto das nosas vidas. Porque querémonos todas vivas, todas, ningunha menos. Así aquí estamos todas e cada unha. Mulleres asasinadas no 2019, imos ler esta tremenda cronoloxía do terror e con ela formamos un círculo que agardamos quede pechado para sempre. 3 de xaneiro, Rebeca Alexandra, 26 anos, Laredo, Cantabria. 12 de xaneiro, Leonor, 47 anos, Fuengirola, Málaga. 13 de xaneiro, Omina, 28 anos, Lanzarote. 15 de xaneiro, María, 95 anos, Toreno, León. 12 de xaneiro, Rebeca, 47 anos, Zaragoza. 3 de febreiro, Rosa María Concepción, 60 anos, Santa Cruz de Tenerife. 8 de febreiro, Daría Oliva, 22 anos, Alcalá de Henares, Madrid. 9 de febreiro, Sheila, 34 anos, Planes, Alicante. 8 de marzo, Estrella, 63 anos, Ciudad Lineal, Madrid. 10 de marzo, María Jesús, 46 anos, Valga, Pontevedra. 25 de marzo, María, 39 anos, Loeches, Madrid. 2 de abril, María Soledad, 47 anos, La Laguna, Tenerife. 2 de abril, Mary, 34 anos, Alicante. 5 de abril, Lili, 30 anos, Barcelona. 7 de abril, Nelea, 26 anos, Pinarós, Castellón. 11 de abril, María Victoria, 42 anos, Gran Canaria. 20 de abril, Irene, 44 anos, Olot, Castellón. 24 de abril, Silvia, 39 anos, Tenerife. 5 de maio, Juana, 47 anos, Parlas, Madrid. 9 de maio, Lourdes, 42 anos, Murcia. 30 de maio, Lilium, 38 anos, Gran Canaria. 3 de xuño, Piedad,
50 anos, Iznajar, Córdoba. 3 de xuño, Manuela, 61 anos, San Fernando, Cádiz. 10 de xuño, Beatriz, 50 anos, Alboraya, Valencia. 12 de xuño, Dana, 31 anos, Málaga. 14 de xuño, Ana Lucía, 49 anos, Córdoba. 21 de xuño, Mónica, 50 anos, Terrassa, Barcelona. 2 de xullo, Piedad Cruz, 42 anos, Ute, Córdoba. 8 de xullo, Mónica, 28 anos, Burgos. 13 de xullo, Asunción, 47 anos, Elche, Alicante. 15 de xullo, María, 39 anos, Almería. 17 de xullo, María Elena, 47 anos, Cortes de la Frontera, Málaga. 18 de xullo, Susana, 42 anos, Viladecans, Barcelona. 21 de xullo, Carmen, 47 anos, Vilalba, Lugo. 22 de xullo, Rita, 57 anos, Calab, Alicante. 24 de xullo, Eva, 47 anos, Terrassa, Barcelona. 29 de xullo, María Jesús, 52 anos, Escalante, Cantabria. 30 de xullo, Josefa, 55 anos, Pedernales, Burgos. 2 de agosto, Nicole, 21 anos, no Hospitalet de Llobregat, Barcelona. 15 de agosto, María del Pilar, 74 anos, Madrid. 18 de agosto, Dolores, 75 anos, Jaén. 16 de setembro, Sandra, 39 anos, Valga, Pontevedra. No mesmo crime, e aínda que non contan nas estadísticas, a súa nai e a súa irmá. Elena, 59 anos. Alba, 27 anos. 17 de setembro, Adalid, 31 anos, Madrid. 22 de setembro, Ika Hoffman, 59 anos, Colonia San Jordi, Mallorca. 30 de setembro, Ángeles, 49 anos, Las Palmas de Gran Canaria. 20 de outubro, Silvia Contreras, 40 anos, La Zubia, Granada. 20 de outubro, Evelyn, 25 anos, Vic, Barcelona. 22 de outubro, Elena, 44 anos, Demia, Alicante. 33 de outubro, Dolores, 39 anos, Almería. 1 de novembro, Samira, 41 anos, Barcelona. Reiteramos o noso desexo de que este círculo quede pechado para sempre, que non teñamos máis nomes. E para rematar, como a última homenaxe, faremos un minuto de silencio. Podedes coller uns folletos para a presentación para o concurso de plástica que está na planta de arriba. Moitas grazas e ata logo.